seguinte. Comenzamos a convocatoria da sesión extraordinaria do Concello do Pleno correspondente ao día de hoxe, 25 de fevereiro de 2021. O objetivo deste pleno é empezar a traballar de inmediato, vale? Entonces, o punto número 1 é a ratificación da ausencia. A ausencia é motivada pola vontade do Grupo de Goberno de empezar a traballar de xeito inmediato, co cal precisamos realizar con urgencia este pleno de organización. Se alguén quere comentar algo, ten uso da palabra, non? Votamos a ausencia? Sí? Entonces, ¿os apruebo? Por unanimidade. O segundo punto da orde do día é a proposta de creación e composición de comisións informativas permanentes. E o secretario vai a proceder á lectura da proposta de acordo. Primeiro, constituir as seguintes comisións informativas permanentes, tendo en conta as grandes áreas nas que se desenvolve a actuación. Comisión de Contas, Economía e Dereitos Sociais, Comisión de Obras e Servicios Municipais, Comisión de Deportes e Medio Rural, Comisión de Cultura, Turismo e Medio Ambiente. Delegada a presidencias de las mismas comisiones informativas, nos seguintes señores concelleiros e señoras concelleiras, supeditados a ratificación para as comisiones informativas correspondientes na sesión constitutiva de esta. Comisión Especial de Contas de Economía e Dereitos Sociais, dona Cristina Otero Alonso. Comisión de Obras e Servicios Municipais, don Manuel Vázquez Lobo. Comisión de Deportes e Medio Rural, don Vicente Rodríguez Padero. Comisión de Cultura, Turismo e Medio Ambiente, dona Cristina Otero Alonso. Que a composición de cada unha das comisións está configurada ao seguinte xeito. Por o Grupo do Goberno, dos membros do Partido Socialista Obrero Español, un territorio común, dos do Partido Popular e un do Bloque Nacionalista Galego, un voto ponderado por relativa representación no pleno del Partido Popular 5, Partido Socialista Obrero Español 4, Unión Común 3, Bloque Nacionalista Galego 1, coa posibilidade de que en caso de ausencia, calquera das concelleiros ou concelleiras integrantes do grupo poida sustituir a calquera das adscritas a respectiva comisión informativa. Se quere intervir alguén aquí, se non iniciamos unha ronda ordinaria de turno de palabra. Non? Ben, comenzamos pola voceira do BNG. Maite, te vas a falar. Ben, non poden vermellos, non te arriba. Aí non enciende a luz. Igual estamos aquí. Perdón que te disculpe, Maite, porque me comenta o portavoz do goberno que quere explicar a... Sí, eu iba a preguntar, de feito, que a nosa precedido, se está ben os nombres... Sí, esto me hace... No. Non hai algo. Sí, hay algo, por eso... Vale. Entonces, sí, explica... Non, joder, sí. Pero va a quedar ahora, ¿no? Sí, está. Buen día a todos y a todas. Comentaba lo que estaba trabajando ahora con Maite. Hubo algunas grallas, observos nominais na convocatoria da votación que se dio os diferentes concelleiros e concelleiras. Xa está correxido desde as secretarías aos acordos que leu xa son os correctos e xa está digitalizados e asinamos. Nese sentido explico que fai e matizo por si hai alguna similitud. O criterio do goberno de Rivadavia é manter as comisións, unha estrutura semellante, o mesmo número e, ademais, incluso a súa composición. Entonces, si antes creemos que é unha maneira de manter certa estabilidade, non andar con grandes cambios, e a nivel financiero e económico tamén se mantén os mesmos criterios. Non hai maiores gastos, e nese sentido o coste non se debe elevar. O único que vamos a facer un pequenísimo cambio de horario, creo que está falado para publicar, fundamentalmente porque o comezo da legislatura se explicou esa demanda e evidentemente este goberno que se está tratando.
7 da tarde esos espacios esos pequenos campos que hai. Como xa dixen, hubo algúns pequenos erros que despois, a medida que se vayan abordando neste pleno, segundo a lei da convocatoria, se irán aludindo, pero si é certo que hai matices e, como xa dixo na lectura de acordos do secretario, falaba da Comisión Especial de Contas, Economía e Derechos Sociais, de Obras e Servicios, de Deportes e Medio Rural, Cultura, Turismo e Medio Ambiente. As presidencias e estes datos son os correctos, e evidentemente ahora son grupos que están pendientes as súas propostas. Sen máis, Ben, gracias, pues agora vamos a pregunta final de palabra, temos a palabra a Mirotra de Maite. Ben, bo día a todos, non sei se escoita todavía, pero bueno, bo día a todos, se escoitan telemáticamente os que están aquí. Bueno, tamén benvidos a todos esta comida extraordinaria que nos citaron para hoxe, así. Eu vou a dicir que non me esperaba tanta rapidez, non a dicir porque cando se convocou según os correos era as 2 da tarde, por lo menos, pero a veces entran por tarde, Vicente, que me dice que non me gusta máis no correo, pois se me pasou por escrito, pois sí que me sorprendeu a inmediatez e a rapidez desta convocatoria, entendendo que a vosa vontade, como acaba de decir, empezar a traballar ese inmediato. Volvo a reiterar os meus parabéns para este grupo de goberno, e tamén se dixen unha empresa para beneficio por ese cargo, pero teño que dicir que se dixen unha empresa que o Ribeiro, moitas veces que o dicimos aquí neste pleno, o Ribeiro agora mesmo ten moitísimos cargos nesta provincia. Ten un conselleiro, ten un diputado autonómico, ten un delegado territorial, ten 3 senadores, ten agora un presidente da Federación, que se para ver que se fixo unha mamada para ben. E, sin embargo, como marca, como delegación de Viselle, ou como secretario económico, pois pensamos que no Ribeiro representou tampouco como a normalidade. Entón, o que quero subliñar é que o importante será os intereses que esta zona, que agora mesmo nos acompaña, como outros moitos, pois os intereses que defendan nese cargo que van a ocupar, que por suposto esperamos que sean o mellor por Ribeiro. En canto á nova composición, vin que había poucos cambios, polo que vin e puden observar. O do cambio dos horarios, bueno, falarase despois, aquí, no das comisións que establecedes, pois, bueno, eso é unha cousa que vos como grupo de goberno entendo que facedes e non teño nada a obxectar. O mellor, o precipitado desto, pois tamén fixo que, sí que retrocedendo a xunio do ano pasado, recordo que se fixera anteriormente unha xuntanza de portavoces nos cales pois xa acadamos todo o que despois veu aquí, vale? Entón, como prácticamente non hai cambios, pois entendo que por eso se fixo así tan rápido. E, bueno, no dos plenos, eso, pois despois, cando toque ese tema, pois falarei sobre eso. De momento, aquí, pois vou a absterme, porque entendo que é o grupo de goberno que ten que tomar esas decisións. Grazas. Moi ben, gracias, Maite. Agora ten o turno de palabra o voceiro do Partido Popular, César Fernández. Entendo que debería falar o Ribeiro en Común, en este caso. No, Ribeiro en Común, vamos a ver, os grupos municipais se someten, evidentemente, a portavocía do goberno. Os grupos municipais que conforman o goberno están representados polo goberno. En último caso, eu creo que, se me permites, eu creo que o lóxico sería que
despois de que tú fales, claro, os puntos seguintes, 3, 4, 5 e 6, se vos parece ben, debatilos conxuntamente e na que se voten por separado, porque na realidade é un pleno de organización e o punto 7, evidentemente, abordalo aparte no debate, se vos parece a todos ben. Sí. Sí. Quero engadir que, quero matizar que o voceiro, neste caso, o voceiro do grupo de goberno é Brais, e que o resto dos compañeiros participarán ou terán a palabra en casos puntuais. Entón, cedo o turno de palabra. Ben, gracias. Era simplemente, porque habitualmente o pleno é o lugar de representación dos grupos, o goberno xa ten o seu foro que é a Xunta de Goberno e aquí falan os grupos municipais, teóricamente, eso é o que marcan os regulamentos de organización, pero se o goberno prefire facer desta forma, non hai problema ningún. Nos, como é unha proposta do goberno, da súa organización interna e, polo tanto, non temos nada que decir, nin a favor nin en contra. O noso voto é a abstención. Gracias, César, perdoa. Agora ten o turno de palabra o voceiro do Goberno. Ben, grazas. Como decía, se vos parece, o punto 3, 4, 5 e 6 os debatimos conxuntamente, fago o mesmo que antes, unha especie de presentación que quizáis ten máis sentido para tamén abaratar custes e nese sentido despois se votarían por separado. Ben, a cuestión das comisións e a súa composición está xa clara, se mantén esa proporcionalidade, incluso esa fórmula de ponderación que se aprobará no inicio da legislatura e como moi ben xa dixo Maite, pois efectivamente, como non hai cambios e xa se acordara no seu día no inicio da legislatura, pois entendíamos que se podría facer. Respecto a se fai unha valoración da súa precipitación, para nada, non? Nos creemos que cando alguén está disposto a gobernar, o lóxico é facer todo coa maior dilixencia posible. E nese sentido, tanto este pleno de organización, que é fundamental para organizarse como goberno, e tamén para organizar os diferentes organismos nos que os diferentes grupos estamos, o lóxico é darlle cabida e darlle inicio o antes posible. E este é o noso propósito, e esa mesma dilixencia que algún grupo pode valorar como precipitado, na realidade nos vémolo como dilixencia e, sobre todo, como urxencia de gobernar e de facer cousas por Ribadavia. Nese sentido, xa adiantamos, para a semana que ven, os grupos terán o borrador dos orzamentos 2021, nos que xa levamos bastante traballado e xa están casi listos. Ese borrador, evidentemente, se dá antes os grupos para que fagan as súas achegas e, ademais, como novidade, este grupo considera que o foro para facelo, evidentemente, coa creación dunha comisión de Facenda e de Contas explícita para abordar esta cuestión, todos os grupos conxuntamente co goberno. En relación aos puntos, evidentemente, o punto 2 está xa explicado e o punto 3 é proposta de retribucións. O mesmo, se mantén o mesmo custe, perdón. Se vos parece, debatímolo e ao acabar votamos todo. Non? Vale, perfecto. Vamos a someter a votación o punto 2. Se alguén quere unha segunda rolda de palabra, de turno, Maite? Non, grazas. Brais? Non. Entón, sometemos a votación o punto número 2. Votos a prol? Votos en contra? Abstencións? Fica aprobada. Agora, se non hai ningún inconvinte, pasaremos a dar lectura ás propostas dos puntos 3, 4, 5 e 6. Debatirémolas conxuntamente e votarémolas por separado. Vale? Casi era mejor que leyeras tú lo correcto. Entonces, ¿qué leer?
Ben, como me comenta o secretario, houve un error de transcripción a algún decreto no punto 5 e as delegacións correctas son as seguintes. Cultura e Medio Ambiente, Paula Rodríguez, Turismo e Xuventude, Cristina Otero, Obras e Servicios, Manuel Vázquez, Economía e Dereitos Sociais, Brais Fidalgo, e Deporte e Medio Rural, Enrique Rodríguez. Vai a ler, facer lectura da proposta o secretario. Fran, ten a palabra. Anualmente de acordo co incremento ao índice do precio do consumo. Esta percepción será incompatible coas asignacións que no seu momento se fixarán para totalidade os nomes da corporación por asistencias, indemnizacións ou outras compensacións, pero non as que deben de gastos de deso de funcionarios. 2. Cargos con obligación parcial de conformidade co artigo 75.1 da Lei Reguladora de Base de Régimen Local, un concelleiro ou grupo de goberno que se determinará por resolución da alcaldía da que se dará contra o pleno desempeñará o seu cargo con obligación parcial recibindo unha retribución de 549 euros brutos mensuais, 14 pagas, incrementándose anualmente de acordo con o incremento do índice de precio do consumo. Esta percepción será incompatible coas asignacións que no seu momento se fixarán para a totalidade dos membros da corporación por asistencias, indemnizacións ou outras compensacións, pero non as que deriven de gastos de viaxes ou desplazamentos. Desde conformidade co artigo 75.1 da Lei Reguladora de Base de Régimen Local, un concelleiro ou grupo de goberno que se determinará por resolución da alcaldía da que se dará contra o pleno desempeñará o seu cargo con dedicación parcial percibindo unha retribución de 549 euros brutos mensuais, 14 pagas, incrementándose anualmente de acordo con o incremento do índice de precio do consumo. Esta percepción será incompatible coas asignacións que no seu momento se fixarán para a totalidade dos membros da corporación por asistencias, indemnizacións ou outras compensacións, pero non as que deriven de gastos de viaxes ou desplazamentos. De conformidade co establecido no artigo 75.2 da Lei de Base de Régimen Local, para o resto dos membros da corporación sen dedicación plena total, establece o seguinte régimen de indemnizacións. Presidente de comisións informativas, posesión celebrada, no após mes, 100 euros. Por asistencia ao pleno ordinario, 35 euros. Por asistencia ao resto dos órganos colexiados, Xunta de Goberno Local, comisións informativas e xuntas de voceiros, 15 euros por cada asistente, fixándose un máximo de 8 asistentas mensuais. Asignación a grupos políticos municipais, 18,03 euros mensuais por cada grupo e 6,01 euros mensuais por cada un dos membros integrantes do grupo. As cantidades asignadas non poderán dedicarse debido a todos os grupos levar unha contabilidade específica da dotación concedida que será posta a disposición do pleno cando se decida. Punto 4. Gestión de representantes da entidade local e organismos colexiados. Fundación Vila Balneario de Tresigueiro, alcaldesa membro nato, un representante do Partido Popular e o Brais Fidalgo Martínez. A alcaldesa poderá convocar a representantes de outros grupos políticos para a súa asistencia como límites. Tentarase a modificación dos estatutos da Fundación Vila Balneario de Tresigueiro coa finalidade de ampliar a representación dos grupos políticos municipais. Consellos escolares. Actuará como representante municipal de todos os consellos escolares existentes dona Paula Rodríguez Domínguez. Asociación Frutas do Viño, dona Cristina Otero Alonso. Mancomunidade Turística dos Concellos de Carballiño, Ribadavia e Boborás, alcaldesa, un representante do Partido Popular e dona Cristina Otero Alonso. Fundación Asilo Nosa Señora dos Sansos, membro nato, alcaldesa de Ribadavia, un representante do Partido Popular, un representante do PSOE, un representante do Reino Común, dona María Teresa Morillo Crespe, polo DNK. ACEDI, dona Cristina Otero Alonso. Escola Infantil a la Línea Azul, alcaldesa, dona Paula Rodríguez Domínguez. Red de Estudiantías de España, alcaldesa e dona Cristina Otero Alonso. Periodicidade de horarios do pleno das comisións informativas, que se celebren os plenos os días últimos sobre de cada mes, coa excepción do mes de agosto, ás 19 horas, e sobre o bendito día post-festivo, que dá lugar no día hábil inmediatamente anterior. Que as comisións informativas se celebren o penúltimo horas de cada mes, coa excepción do mes de agosto, ás 8 horas da tarde, e sobre o bendito día post-festivo, que dá lugar no día hábil inmediatamente anterior. Ben,
sometemos a debate os puntos 3, 4 e 6, porque o voto 5 é para dar coñecemento, simplemente. Entón, Se queres explicar o concello do goberno a proposta? Estaba dicindo, e creo que está explícito, o señor secretario dos acordos, a nosa intención, ou polo menos, e dai tamén a nosa dilixencia e ganas de poñerse a traballar o antes posible, que xa levamos feito desde o minuto 1, desde logo non facer grandes cambios, por non decir que hai cousas organizativas, por exemplo, retribucións e tal, que se mantén exactamente o mesmo custe, non hai nin un solo euro de subida. Respecto aos representantes, a proporcionalidade, evidentemente, eso é o que permanece e evidentemente hai os cambios que se teñen que asustar a un cambio lexítimo de goberno. O resto é prácticamente a mesma proporción e o mesmo reparto. Na cuestión da Fundación Vila Balneario, matizamos e recollemos no acordo a vontade deste goberno, que é, evidentemente, darlle cabida a todos os grupos, e esa é a nosa intención, evidentemente, axustándose antes a modificación dos propios estatutos desa fundación. Todos recordades que só había nos estatutos cabida para a alcaldía e dos concelleiros ou concelleiras, e nese sentido creemos que deberían estar todos, análogo ao cambio no seu día e que actualmente vixente da fundación do asilo. Respecto a tenencia da alcaldía, creemos que xa estaba bastante anunciado no propio, tanto públicamente como no propio pleno no que entramos a gobernar, e evidentemente será Paula Rodríguez. As delegacións son as tamén anunciadas e evidentemente as competencias na Xunta de Gobernos van a ser as delegadas, todas as que a lei permita. A cuestión do horario xa o explicitei antes, entendemos que moitas veces os plenos, e nos creemos que o pleno ten que seguir sendo o foro principal deste Concello, e adiantalo porque moitas veces sabíamos perfectamente que os debates se estenden. Entonces, para sair o antes posible, evidentemente se adianta un pouco a hora. Era un horario que todos recordades xa existía na anterior legislatura e, polo tanto, creemos que tampouco é un gran cambio, ou polo menos un cambio que poida molestar a ninguén. O que si tivemos en conta, evidentemente, as posibilidades de conciliar de moitos concelleiros, quen o tiña demandado así é a concelleira do BNG, e por eso a alcaldesa falou con ela para esta cuestión. E do resto creo que está xa suficientemente explicitado no propio documento e nos propios acordos leídos polo secretario. Agora, quizáis no debate pode haber preguntas ou opinións, e entonces daríamos paso ao propio debate e recuperar ou reiterar o anuncio e o comentario que fixen antes de que, evidentemente, esta dilixencia e estas ganas de quitar cousas adiante o vamos tamén explicitar no documento orzamentario que, evidentemente, a través desa Comisión de Facenda abordaremos con todos os grupos e presentaremos ali o documento para as achegas correspondentes. Sen máis, moitas gracias. Moitas gracias, Brais. Entonces, continuamos co turno de palabra. Maite, do BNG. Ben, grazas. En canto ao punto 3 de proposta de retribucións e indemnizacións do corporativo, como tampouco hai ningún cambio que víramos en canto a cantidade, pois non temos tampouco nada que obxetar. No punto 4, que é onde teñamos un pouco de dúbida, porque aquí na Fundación Vila Balneario de Presigueiro, na Mancomunidade Turística de Concellos de Carballiño, Ribadavia, Leiro e Boborás, pois non sei que tiñamos representación e queremos seguir tendo, non sei se en algún caso creo que era con voz pero sin voto, e eso se acordara tamén, que cando houbera unha xuntanza de portavoces, pois incluso creo que se quedara
eu propuxera estar no primeiro ano e no último da legislatura e se acordara que iba a estar no último. Entón, sí que o BNG lle gustaría volver a estar como hasta agora e tamén recordar que a veces é bo tamén recordar que no 2015-2019, cando había 5 representacións aquí de grupos, o BNG era o terceiro grupo e sí que rotou cos demais grupos. Entonces, quero que eso tamén este presente. Vale? Eso é a única duda que teño aí. Por o demais e por a quen se lle concede os consellos escolares, eso tamén me parece que é unha decisión vosa, non temos nada que decir. E en canto ao punto 6 da periodicidade, pois sí que se me consultou. Na última, ata agora estábase facendo pois ao revés, as comisións ás 7 e os plenos ás 8. É verdade que por xeral as comisións duran menos cos plenos. O de adiantar o pleno ás 7, pois bueno, pode ter algún inconveniente cando cheguen os días máis de calor, pero bueno, tanto da comisións como pleno. Solo teño un medo, e vou non manifestar. Sí, teño un medo neste senso. Que poidan durar de 7 a 12 ou de 7 a 1, ese é o único medo que teño, xa o digo así de claro. Porque se adiantan, espero que sexa para que, e vou tamén decir así moi claro, para que na orden do día se traten os puntos da orden do día e debatamos, como dice o portavoz do goberno, que hai que debatir, hai que expoñer, pero non nos enfrasquemos en 45 minutos e 50 minutos de a veces non decir nada, Entonces, eso é o único medo que teño, que espero que se empeza a 7, pois podamos todos salir unha hora prudente, por así decirlo. E non teño máis nada a decir, creo, porque o punto 5 vaise dar conta despois das resolucións, non? No punto 5. Non, digo, no punto 5 non ides a dar conta das resolucións, este hora non se vai a outro, non? Estábamos co 3, 4 e 6, non ahora? Vale, pois creo que xa dixen todo. Grazas. Ben, perdoa, César, un segundinho que lle quero responder a Maite. En relación á representación da Vila Termal de Presigueiro, hai que axustar os estatutos. En todo caso, o que queremos facer é ese cambio para que haxa representantes de todos os membros dos diferentes grupos, vale? Despois, en relación ao tempo, procuraremos abreviar, terei en conta e asustarei os tempos de cada voceiro dos grupos para non alongar os plenos, vale? Grazas. Agora ten o uso de palabra César Fernández. Moi ben, moitas grazas. Nos, sobre os puntos 3 e 4, non temos nada que dicir, o noso voto é a abstención. E no punto 6 nos vemos obligados a votar en contra, porque hai compañeiros do meu grupo que ás 7 terían moitísimas dificultades para poder vir ao pleno. Non é o mismo que sean as comisións ás 7, que tú podes xogar con que esa xente que non pode vir veña a unha comisión a partir das 8, que sexa o pleno ás 7. E nos temos esa dificultade para algunha das componentes do grupo e, polo tanto, o noso voto será en contra. Ben, gracias, César. Ten uso da palabra o voceiro Brais. Moi ben, moi rápido porque creo que quedou todo bastante claro e ademais a alcaldesa xa contestou o xusto o que creo que habería que decir. Efectivamente, a vontade deste goberno é integrar a todas as representacións e desde logo non excluir a ninguén. Justamente por iso, no propio acordo e na proposta de alcaldía fala de que evidentemente se vai a convocar a todos os representantes. Eso significa que se vai a convocar a maiores, a todos os representantes para que poidan participar nesas xuntanzas. Outra cousa é que por estatutos poidan ter neste momento dereito a voto. E iso tamén corresponde coa outra declaración de intencións que aparece recollida nesa proposta, de que, desde logo, a nosa intención é modificar o antes posible os estatutos para que eso se legalice. E, evidentemente, todos os representantes, como xa dixen antes, na Fundación Presigueiro, sea análogo a que existe no asilo, onde todo grupo que ten representación no pleno
tamén o ten na propia fundación, que sería o lóxico, non? Xa todos coñecedes que esta, bueno, esa é unha cuestión xa moi debatida. O resto quedou máis ou menos claro, e respecto ao horario, nos entendemos así que é moito mellor. En todo caso, a vontade deste goberno sempre vai a ser integrar e que facilitar a conciliación a todo o mundo. O que sí, e creo que suscribo que di a alcaldía, a alcaldesa, de que, evidentemente, este pleno ten un regulamento, que é certo que, evidentemente, é importante facer cumprir ese regulamento do pleno, do funcionamento deste pleno. Entre eles, os tempos de intervención. E, desde logo, creemos que debe ser así, tal e como manifestou a alcaldesa, de que hai que cumprirse ese regulamento sempre, tamén na cuestión de tempos. Evidentemente, non vamos a entrar en valoracións tan subjetivas como que se enfrascan para non decir nada. Bueno, eso, desde logo, non se pode aceptar, porque, desde logo, cada grupo e cada portavoz vai intervir nas medidas que ben considere. En todo caso, si respecto ao cambio de horario, evidentemente, se quere facer unha modificación por parte da alcaldía, pois por nós perfecto, claro, non? Ben, eu descoñecíamos a situación dos membros do Partido Popular, pido disculpas, propoño que se deixe sobre a mesa o punto número 6, quero que se chegue un acordo entre todos, e aquí non imos a impoñer nada, vale? Entonces, se vos parece ben, deixamos en riba da mesa, falámolo con calma, o que nos vaya ben a todos, vale? Sí, no, eu simplemente a proposta, si vale, xa para analizar como proposta inicial, era deixalo como estaba, decir, as comisións a 7 e o pleno a 8. Pero, bueno, si... Ben, deixámolo sobre a mesa, porque, según as necesidades laborais de cada un... Si queda sobre a mesa ya, se mantiene o que estaba antes. Hasta que non haya ningún cambio. Vale. Queredes unha segunda rolda? Non? Pois sometemos a votación por separado o punto número 3, primeiro. Votos a prol. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada. Votamos o punto número 4. Votos a prol. Votos en contra. Abstencións. Fica aprobada. Bueno, o punto número 6 deixámolo en rima da mesa, xa non o votamos. E o 5 era dar conta, vale? Continuamos co punto número 7, modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa de ocupación de terreos de uso público con mesas e cadeiras con finalidade lucrativa. Secretario, proceda a lectura da proposta, de acordo, por favor. Explica Brais Fidalgo. Ben, isto tamén é unha cuestión que para nós era central e era urxente. Evidentemente, cuanto antes o teñamos mellor, porque evidentemente estivo vixente, ademais por consenso de todos os grupos no exercicio 2020. Entendemos que isto vai a pasar exactamente o mismo, o que pasa que desde o 31 de decembro, mellor dito, desde 1 de xaneiro estaba outra vez en vigor, xa que no anterior exercicio, igual que vamos a fazer neste, para o exercicio fiscal vixente, non?
polo tanto, en 2020 xa rematou esta supresión. Estamos a 25 de febreiro e, polo tanto, o antes posible, e dai tamén a xustificación e a argumentación do grupo de goberno, sin duda, convocar este pleno, entre outras cousas, para abordar esta cuestión, entre outras cousas porque é inminente tamén, afortunadamente, a apertura da hostelería, e desde logo isto vai a permitir non a súa entrada en vigor, pero sí xa o anuncio de que non fai falta pagar esta tasa. Entendemos, ademais, que para o Concello vai a estar alrededor dos 20.000, 18.000 e algo de euros, que evidentemente é unha forma tamén de axuda. Non é unha axuda directa, pero unha axuda clarísimamente e moi importante. Mais se cabe, cando sabemos que a hostelería o está pasando moi mal, é un sector central para Ribadavia, para todas as vilas semellante a nosa, pero para Ribadavia e para o municipio de Ribadavia é un sector económico, non só un espazo de lecer e de socialización, sino tamén é unha actividade económica moi importante para Ribadavia. Nese sentido, ademais, temos en conta que as terrazas, ademais, evidentemente, se van a multiplicar, como é obvio. Nos vamos a facilitar todo o que se poida para que se poidan ampliar sempre de acordo á normativa vixente e, desde logo, tendo en conta que na actual nivel de restriccións e a súa apertura inminente estamos a falar de que o 50% de aproveitamento é o que a lei vai a permitir desde mañá a venres. Nese sentido, canto antes actuemos, e este goberno ten esa vontade de ser dilixente no que se poida e, evidentemente, atender, nos creemos, a unha demanda xusta e moi necesaria para un sector importante de Ribadavia, para o cal, evidentemente, pedimos o apoio a esta proposta do goberno dos demais grupos. Sin máis, gracias. Ben, ten o uso da palabra Maite Benega. Ben, moitas grazas. Bueno, pois imos a votar a favor, por suposto, porque creo que todos os grupos estivemos demandando esta axuda á hostelería desde un primeiro momento. Eu non sei cada canto se lle cobra o recibo, se cada 2 meses, cada 3, se anual, cada mes. Por eso, entonces, imagino que xa xaneiro e febreiro que están, pois tampouco se lle vai a cobrar, dou por... Xa se cobraron? Pero sí, estuveron pechados, por eso digo que xa non se lle... Non se lle vai cobrar. Non se lle deberían cobrar porque justamente estuveron pechados, vale. Entonces, pareceme ben que se faga isto para axudarles tamén un pouco por todo o que están pasando e padecendo. E tamén, se mal non recordo, o ano pasado, nós tamén propuxéramos que na medida do posible se lle deixara ampliar o espazo que eles utilizan para a terraza, porque como hai que manter a distancia social e como tamén agora só poden ocupar o 50% e o 30% dentro, pois, bueno, sempre que non entorpezca o paso de peóns, porque en algunhas zoas é máis difícil poder facer isto que noutras. Pero onde se poida, gustaríanos que sí, que se estudiara a posibilidade de que puderan ampliar ese espazo para que tamén lle beneficiaría a eles. E nada máis, moitas grazas. Gracias, Maite. Ten uso da palabra César Fernández, do Partido Popular. Moi ben, moitas grazas. Nada, como se dixo, isto era unha medida que xa estaba tamén en marcha no exercicio anterior e que había un consenso sobre ela e, polo tanto, o noso voto tamén vai a ser a favor. Entón, queres un turno de palabra? Gracias. Gracias. Ben, moi ben. O primeiro, agradecer aos grupos da oposición que vayan a votar a favor e den o seu apoio a esta proposta do goberno. Como é unha pena que xa non estea ou tuvera que ser un momento Maite, máis que nada porque na propia exposición o goberno xa dixo que, evidentemente, a nosa vocación era xusto de facilitar a ampliación destas terrazas, porque é obvio que tanto a restricción actual, sendo xa positiva de que poidan abrir, pero sigue sendo do 50%, e evidentemente, como xa dixen antes, sempre axustándose á norma e á propia lógica de convivir cos demais veciños que ocupan a rúa. Evidentemente, esa vontade está xa explicitada e a manteremos. Decir tamén que no caso, non foi, pero no caso de que xa que a súa entrada en vigor empezou o 1 de xaneiro, no caso de que se lle cobrara, evidentemente se lle iban a devolver con este acordo
ou se iba a tratar de buscar un método para a devolución das tasas cobradas. É certo que non se cobrou porque estaba a hostelería suspendida de actividade, pero tamén é certo isto. No caso de que se cobrara, evidentemente se iba a devolver. E desde logo tamén é certo que no pleno de xaneiro isto se pudo ter traído por parte do goberno e non se trouxo do goberno de entón. Evidentemente, non se trouxo. Polo tanto, este novo goberno sí que tuvo a obrigación de traer este acordo, porque en xaneiro non, podendo facelo, non se fixo. En última instancia, evidentemente, Maite estaba comentando que na propia... Non te preocupes, que va. Na propia exposición anterior do goberno xa dixemos que a nosa vontade de que se amplíen todas as terrazas sempre de acordo á normativa vixente e sempre ao bo funcionamento de convivencia cos demais veciños, pero sí, sin duda xa o dixemos e desde logo creemos que iso é moi importante porque tal e como está o aforo interno, as terrazas de verdad son un motor neste momento de arranque para o futuro da hostelería. E reiterar, evidentemente, os agradecementos dos grupos a esta proposta do goberno. Ben, gracias, Brais. Entendo que fica aprobada por unanimidade. Ben, quero recordar aos representantes dos grupos que deben, para as comisións informativas, deben comunicarnos canto antes para que os funcionarios podan exercer o seu labor de comunicárbolas. Ao grupo do Partido Popular que nos comuniquen tamén os representantes dos órganos colexiados. Ben, outro tema, quero decir que hoxe, debido ao pleno, se retrasou a información dos datos da COVID, aclarar que non o fixemos o día 23 por motivos, obvios, que estábamos no pleno e non tiñamos esa información. Aínda non recibín os datos esta mañá. En canto remate este pleno, pois comprobareino e farémolo chegar polos diferentes medios e mecanismos que se facían habitualmente. Douvos as gracias a todos polo respeto, polo traballo e pola vosa asistencia. Ficamos a dispor de todos os grupos. Dime, Maite. Non, se estaba rematando. Quería decir que me tedes que perdoar, pero que estaba recibindo moitísimas chamadas no móvil e que me asustei porque unha delas era do colexio, pensei que lle pasara algo a miña filla, por eso salín, perdoade. Acabo de falar con Víctor, con CEIP Ribadavia, e nos convida, supoño que tamén vos mandará a vos, pero como debe ser eu a primeira que me collín, que nos convida as concelleiras, por eso, as concelleiras a asistir a un acto mañán que van facer por Rosalía a partir das 12:30, 1:45. Entonces, eso, que pensei que me avisaban por algunha outra cosa, porque me estaba chamando moitísima xente, perdonade, pero era por eso. Grazas, perdoa. Vale, se alguén, grazas, quedamos todos convidados. Se alguén quere facer uso da palabra, comentar algo, non? Pois levanta a sesión. Moitas gracias a todos e a todas.